Eu quería agradecer a Pili, por suposto, o esforzo por facer esta síntese, que eu creo que responde precisamente á pregunta do encontro, visibilizar o invisible, non? Seguiremos despois con isto na mesa redonda, pero a idea cando estivemos pensando que estructura darlle a este encontro, como comentei ao principio, tamén nos interesaba moito ter a perspectiva, neste caso, máis edafolóxica, para ver precisamente algo que comentaba Pili na súa intervención, como chegamos a que estes xacementos se invisibilicen, e sobre todo no contexto de Galicia. E para iso temos con nós a Antonio Martínez Cortizas, que é catedrático da Universidade de Santiago de Compostela, catedrático de la Folosía, tamén pertence ao grupo de investigación ECOPAS, o Instituto Cretus da Universidade de Santiago e o Bolin Center for Climate Research da Universidade de Estocolmo. Ademais, colabora en investigacións en moitos países, non solamente aquí en España, en Alemania, Argentina, Brasil, etc. Tedes os seus currículums coa información que entregamos. Pero nos interesaba moito a súa perspectiva precisamente porque desde a colaboración e a súa participación en diferentes proxectos de forma interdisciplinar, precisamente leva moitos anos traballando en diferentes proxectos de investigación arqueolóxica. Nos colaboramos en algunha intervención, sobre todo no proxecto que no seu momento coordinou Pilar Prieto do autopista Santiago Alto de Santo Domingo, do seguimento e a avaliación arqueolóxica, que para nos foi moi importante porque precisamente puso sobre a mesa a aparición dunha serie de xacementos que permitían repensar esa prehistoria. Entón, desde o punto de vista tanto das ciencias da terra como da xeoquímica ambiental, a xeoarqueoloxía ou arqueometría, ten participado en moitas intervencións que permiten repensar esa prehistoria de Galicia. O que lle pedimos precisamente foi que respondera a esa pregunta, como se invisibiliza un xacemento prehistórico en Galicia, que eu creo que é aplicable non solamente á prehistoria, senón a outros moitos períodos. E nada máis, a ver se nos responde esa pregunta. Bueno. Grazas, Antonio. Gracias, Rebeca. Pois empezo por agradecer a Rebeca a invitación, por suposto, e por extensión tamén ao Consello da Cultura Galega, ter esta oportunidade de compartir uns minutos dunha traxectoria, eu diría que longa. Pero é cousa dos anos, eso de saber máis os demo por vello que por demo, en parte é o meu caso. Son moitos anos traballando en colaboración no mundo da arqueoloxía. Sempre tive unha especial tendencia a intentar entender o papel da actividade humana no medio, e a arqueoloxía e o mundo da arqueoloxía sempre foi para min un atractivo particular, tendo en conta que eu me formei como biólogo e que fixen o doutoramento en solos, en edafoloxía, e que a nosa disciplina se caracterizaba por entender sempre que os solos teñen que ver coa rocha, que iso é moi galego. A rocha determina o tipo de solo e eu me preguntaba e as formas do terreo e a intervención humana e os humanos modificando a paisaxe ou cortando árboles ou fertilizando ou utilizando restos orgánicos, eso non afecta. E só por casualidade un amigo que era arqueólogo introduciume neste mundo e dai non salín, non teño saído do todo, vai por períodos. Neste momento estamos outra vez involucrados en bastantes máis cousas de arqueoloxía que fai apenas uns poucos anos, pero como decía Rebeca, o período das grandes intervencións en Galicia da arqueoloxía preventiva ou arqueoloxía de urxencia foi un momento de explosión. Para min tamén, porque tuve a oportunidade de ver unha gran variedade de situacións dende o punto de vista das ciencias da terra, nos contextos arqueolóxicos. E esta pregunta de Rebeca viña ben dirixida porque Rebeca fixo, na mensaxe decía algo máis, decía, ese artigo que tedes publicado no tapa número 35. Por si eu iba por outros derroteiros, entonces pensei,
cales son os grados de invisibilización. Ese artigo, que foi unha iniciativa de Felipe Criado, pois por tratar de deixar un pouco sistematizada a información de que sabemos de estratigrafía e da formación e a perda de información e a invisibilización dos materiais que forman o contexto arqueolóxico, dos solos e os sedimentos. Non? Teño que decir que el puxo bastante máis empeño que eu. Pero, bueno, finalmente o fixemos e a primeira parte de invisibilidade, pensei, bueno, pois ese é o primeiro grau. Por que non se ven ou por que deixan de verse ao longo do tempo? Non é un misterio para a maioría de nós, e non, por suposto, xente que traballa en ciencias da terra non é un misterio. Todos sabemos que os solos se moven, se erosionan, se sedimentan, e que a paisaxe é viva, non? E que os humanos temos un papel, un rol moi importante nesas transformacións. Pero eu empecé a pensar, pois hai máis graus de invisibilidade, dixen, polo menos dous máis, que eu farei un moi breve apunte. Digo breve porque, como cada un tende a poñerse as zapatillas co aquel que máis lle gusta, pois me podería estender varias horas tranquilamente ou varios días falando desas outras dúas cousas. Entón, só fago dous apuntes e despois, se son de interese, podemos tratalos ou de desenvolvelos máis durante o debate. Pero despois, tamén falando desto, dixe, bueno, hai máis grados de invisibilidade. Sí, hai máis. Eu dixen, non me quero meter neles, pero Pilar entrou a saco, claro, que son o que non queremos ver, o que non podemos ver, o que non sabemos ver, os nosos preconceptos que fan que non teñamos a mente aberta a ver o que está diante, sino o que temos na nosa cabeza, non? Que moitas veces temos que desaprender a ver o que temos na cabeza para ver o que temos diante e interpretalo tal e como é. E tamén os sesgos interpretativos que nacen de distintas disciplinas. Entenderse entre arqueoloxía e ciencias da terra se pode, ten as súas dificultades. Moitas veces empregamos os mesmos termos para cousas diferentes ou que implican cousas diferentes na mente de cada unha das disciplinas ou dos disciplinarios que somos nós. Así que vou a falar de 3 graus de invisibilidade e o primeiro, por suposto, ten que ver co que me pedía Rebeca, explicar brevemente e a modo dun modelo, porque é imposible sistematizar nun ratiño todas as situacións diversas que pode haber. Pilar fixo aquí un repaso por unhas tipoloxías de xacementos. Cada xacemento é un mundo, incluso dentro do mesmo tipo, o lugar que ocupan na paisaxe, o tempo que foron empregados, para que foron empregados, é unha información que deberíamos ter en conta a hora de tratar de extraer logo información dos solos e dos sedimentos. Entón, isto é un modelo, por suposto, é unha simplificación, é unha complicación, unha forma de complicar noutros sentidos, pero ten máis como obxectivo reflexionar sobre que cousas fan que aquelo que foi ocupado polos humanos e abandonado deixou de ser visible e foi perdendo a súa memoria co tempo, e de si é posible ou non recuperar parte de esa memoria. Entón, vai máis dos procesos que doutra cousa, pero iremos entrando. Entón, este artigo comenzaba con esta gráfica. Aquí temos un solo cos 3 horizontes, como nos gusta aos edafólogos, o horizonte A, o B e o C. Arriba, o medio e abaixo. Vale. Obviamente, é unha nomenclatura sinxela e ten a dificultade, a pequena dificultade intrínseca que A, B e C están relacionados xenéticamente. Non é o mesmo que pensar que A é unha capa, B é outra capa e C é outra capa, que se formaron en momentos diferentes e baixo condicións ambientais distintas. Iso sería un sedimento, unha serie sedimentaria, un solo non. De feito, o primeiro que aparece sempre dun solo é o C, o que chamamos o seu material de partida. É o que fornece aquilo que se vai a transformar para dar outras cousas. E esas outras cousas, a seguinte, é o A, porque é o que está en contacto coa superficie e que é colonizado por a vexetación e por outros seres vivos
e os restos orgánicos se incorporan na superficie, e iso é o que nós lle chamamos un A. En arqueoloxía, o que ten color negro é a terra. Vale. E o B, pois o B é unha interfaz que se vai desenvolvendo como produto dos cambios que ocurren arriba e abaixo e que están regulados pola infiltración de materiais, fundamentalmente de auga, pero tamén polos produtos de transformación que están no ai ou que chega coa chuvia. Entón, aí hai esa secuencia ten intrínseca unha liña de pedras, que isto que vedes aquí, da que volveremos a falar, casi sempre a relacionamos con procesos erosivos. En realidade, entonces, isto xa é un pequeno truco, porque aí non hai un solo, aí hai polo menos dous. Pero non nos vamos a complicar con esta primeira imaxe. Entón, o seguinte, supoñemos que cando se decide ocupar un área, hai un momento de acondicionamento. As cousas non se fan directamente sobre a propia superficie, sino que, ao menos, unha parte desa superficie é acondicionada, e iso pode implicar retirar parte dos horizontes do solo. O superficial, casi sempre, porque rara vez quedan restos visibles dese horizonte superficial no propio contexto arqueolóxico, outra cousa é fora. E a maior parte das veces, ao menos, se houbo un B, tamén unha parte do horizonte B, o que nós formalmente interpretamos como B tamén se vai. Quer decir que nesta fase xa se perdeu información. A información ou a memoria que tiña ese solo que estivo aí uns miles de anos evolucionando en contacto cos procesos externos, foi retirada pola intervención humana. Sobre esa superficie, pois hai un plan concebido para establecer, ou asumimos, non? Neste caso, ainda que sexa unha simplificación, mo permitides, e así que sigo o meu discurso, hai un plan de construir unha cabana, un poboado, pois varias cabanas, aquí se construe unha, entón se fan uns buratos, se meten uns postes, eses postes se reafirman, se construe algo con material perecedero. Este é unha parte do que decíamos aí, ese material vai desaparecer. Se vai invisibilizar no sentido máis estricto, non de que vai a quedar oculto, sino de que non vai a quedar, non vai a existir como tal. Pode facerse un pavimento, pode facerse dentro das cabanas, os solos de ocupación, que tamén teñen a súa problemática específica. Tiña un exemplo, pero me pareceu moi complicado de explicar e, ao final, dixen, vou non deixar para outro momento. Durante o uso se xenera un nivel de ocupación e aquí temos que considerar, ao menos dende o punto de vista teórico e práctico, que o espacio non ten as mesmas funcións, todo el. Entón, que vai haber unha variabilidade en canto a cal é a información que cada un deses espacios, no caso do nivel de ocupación, cal é a información que está almacenando, é selectiva, non almacena de todo. Se se fai o mismo en todo o xacemento, pois máis ou menos sería homoxéneo, pero se hai áreas de actividade distintas ou áreas que son reservadas para actividades específicas, pois obviamente eso vai a quedar reflexado. É unha ventaxa no sentido de que esa información pode perdurar no tempo, poderíamos recuperala, poderíamos visibilizala posteriormente e iso nos podería dar unha entrada a interpretar espacialmente a organización dun xacemento. Entón, temos ese nivel de ocupación. Transcurrido o tempo e polos motivos que sexan, esa comunidade abandona o sitio. Eu me pregunto eu, pero porque non son arqueólogo, ás veces me fago preguntas que igual xa teñen respostas, si non é só un abandono, sino que ese abandono implica que unha parte dos materiais que están aí, que poden ter valor para a propia comunidade, son reutilizados, quer decir que os levan, non van a quedar. Pois poño por caso si unha viga de carballo ben feita a deixas ali ou
a levas porque te vas a mover a outro sitio e vas a construir algo moi parecido. Entón, eso podería implicar que certas cousas deixan tamén de ser visibles porque se retiran, se moven a un sitio diferente do propio xacemento arqueolóxico. Non están ali. Entendendo por xacemento arqueolóxico aquilo que a arqueoloxía revelou. Os arqueólogos e arqueólogas revelaron e teñen, pero pode non estar no sitio. Entón, a partir de aí, do abandono, comenzaría esta fase que podemos decir posdeposicional, dos procesos que ocurren unha vez que o que entendemos por arqueolóxico está ali, e estar ali ten alo menos dúas ou tres facetas. Unha é o que está in situ, que sempre nos preguntamos, é unha pregunta bastante frecuente nos contextos arqueolóxicos e nos proxectos arqueolóxicos. Isto está in situ, está in loco ou está removido? Porque, claro, a interpretación espacial é moi sensible a poder determinar se as cousas que vemos están no sitio onde ocurriron, están lixeiramente desplazadas ou se moveron por completo. Vale, rara vez están exactamente in situ. Hai cousas que sí, que permanecen in situ, pero moitos dos materiais non. A choiva, o vento, a escorrentía, o lavado de materiais en vertical, escorrentía e lateral, dependendo da posición que teña o propio xacemento e a súa conexión coas ladeiras, pode haber material coluvionado que entre e sexa transportado e sedimentado no propio xacemento, e todo eso vai a cambiar tanto as propiedades do material que temos como a súa propia estratigrafía. E deste xeito se van disgregando, se van derrubando e desdibuxando as estruturas arqueolóxicas e unha parte da información que conteñen os solos. Poño aquí, pois se desfaise o pavimento, lávanse os componentes finos. Isto tamén é algo crítico por aquilo que é recurrente, sobre todo nos prehistóricos, nos xacementos prehistóricos, que como o tempo transcurrido moi longo, e ten chovido moito, como se suele decir, durante ese tempo, o material fino a escorrentía pode movelo, pero o material máis grosso pode desplazalo solo lixeiramente. Entón, o movimento relativo que fai unha pedra pesada é vertical, non é horizontal. Se está nunha ladeira, pode moverse lateralmente. Se está nunha superficie de baixa inclinación, o que vai a facer é ir caendo co tempo a medida que se retira o material fino. Se despois iso é cuberto por material de ladeira, esa superficie final de pedras se identifica no corte estratigráfico dun xacemento como unha liña, pero en realidade é unha superficie, e entón eso nos está falando dun proceso erosivo. E os procesos erosivos son Alzheimer dos solos e sedimentos dos contentos arqueolóxicos, é perda da memoria, eliminación. Tamén se poden ir colmatando durante estas fases algúns dos negativos das estructuras que tiñamos antes, en este caso o que dibuixamos aquí, os buratos de poste. Obviamente é unha superficie, a vexetación vai colonizar inmediatamente tras o abandono, e a colonización da vexetación e as raíces da vexetación pioneira vai a empezar a transformar o material que está na superficie. Parte dese material pode ser rexistro arqueolóxico, pode ser nivel arqueolóxico, ou xa poden ser niveis que son unha mistura de sedimentación de materiais, incluso de materiais das propias construccións. Por exemplo, se se fai pallabarro, pois o barro das construccións tamén vai se incorporar progresivamente. E dentro desa vexetación pioneira, puxen por aí as plantas nitrófilas, son das primeiras que entran porque os xacementos, se teñen algo, son restos da actividade humana, e iso vai asociado con incrementos no contido da materia orgánica, nitróxeno e fósforo, nutrientes que hai certas plantas que son máis hábiles na explotación dese recurso, dese novo recurso que outras. Entón, tamén pode haber unha sucesión vegetal específica dentro do contexto arqueolóxico que non ten por que corresponder coa que se espera para o medio externo e fora do xacemento.
Este proceso de revexetación da superficie abandoada o que vai a facer é acelerar a transformación do nivel arqueolóxico. A transformación vai a ser física, as propias raíces van a ir entrando no solo e, digamos, transformando, pero tamén vai a ser unha transformación de natureza química. As raíces exudan compostos químicos, as raíces extraen compostos químicos do solo que son nutrientes para as plantas, a choiva elimina e lava produtos de alteración química, entón aquí comeza o proceso posdeposicional, é unha transformación física e química do material de solo e de sedimento do xacemento arqueolóxico. É aí cando empeza a formarse o nivel arqueolóxico, é dicir, o que despois durante a excavación se vai a identificar como o nivel fértil ou o nivel arqueolóxico se forma neste momento. É cando hai algo que o tapa. É dicir, que a invisibilización é o primeiro paso da formación dese nivel. Nivel que despois pasará a ser un rexistro cando se escava. E como é habitual, se o que se coloniza é a superficie con vexetación e os restos vegetales mortos son transformados nesa superficie, o cambio principal é máis inmediato é un aumento no contido de materia orgánica. Polo tanto, é a formación de outro horizonte A. En realidade, se está comenzando a formar outro ciclo de solo. Incipiente, que pode vir complementado por acumulación de aportes sedimentarios externos, tanto o vento como as ladeiras, é dicir, os procesos de coluvionamento, poden ir incorporando material. E aquí, os que traballamos en edafoloxía, que como todos queremos ser así moi específicos, definimos dúas cousas distintas. Se a tasa de incorporación dese material novo é inferior á transformación que sufre pola actividade dos microorganismos, das plantas, etc., é dicir, se é transformado rapidamente en solo, entón decimos que é unha acreción asimilativa, acreción porque crece, pero se sigue incorporándose como un solo. Se a tasa é rápida, se o proceso é moi rápido no tempo, entón ese material non ten tempo suficiente para edafizarse, entre comillas, para transformarse por procesos edáficos e é un sedimento. Por eso estas secuencias en xacementos arqueolóxicos son, na gran maioría dos casos, son secuencias mixtas edafos-sedimentarias. Hai procesos sedimentarios e hai procesos edáficos. Os procesos edáficos sempre son posdeposicionais á sedimentación. Se non hai un sedimento ou un material susceptible de cambiar que é estable, non vai haber edafoxénese, non vai haber transformación en solo. Durante este tempo, por suposto, as raíces, e a medida que eso se vai revexetando, seguen a modificar o solo e tamén poden influir físicamente no material arqueolóxico. Xa tiven visto máis dunha vez o sufrimento intentando sacar raíces de árbores e de fentos. Os fentos meten as súas raíces por todas partes, incluindo os restos humanos. Teñen unha gran habilidade para atopar zonas máis ou menos enriquecidas en nutrientes e entrar. Entón, hai ese proceso físico de dislocación, pero tamén están os procesos químicos. Por lo tanto, isto o que vai facer é que se está creando un novo ciclo, que está enterrando o ciclo anterior. Pero non é o único que está a ocurrir, porque a súa vez que a vexetación vai sendo máis desenvolvida e pode pasar incluso a estar ocupada por árbores ou por un bosque que ten unha capacidade de transformación moito maior dese material de solo. As transformaciones agora están ocorrendo tamén en profundidade. Entón, o nivel arqueolóxico, por decirlo así, dende o punto de vista sedimentario e edáfico, comeza a perder a súa identidade. Está tamén empezando a perder a memoria do que foi, porque hai transformacións que van facendo que aparezan cousas novas que teñen que ver coas novas condicións nas que está ocurrindo
que están ocorrindo na superficie. Polo tanto, xa non é só o horizonte superficial novo, sino que a profundidade, o horizonte C, tamén se vai a ver transformado e o horizonte intermedio, o B, tamén se vai a ver transformado e poden aparecer novos horizontes A, novos horizontes B e progresivamente vai desaparecendo ese material de partida que lle chamamos o C. Entón, cando chegamos ao momento da excavación, non vamos a ver toda esa historia en conxunto. É a película dun só golpe, non vemos as partes. Podemos reconstruir as partes, sí, pero non vamos a ver todo. Entón, se xenera, como vedes aí, que puxemos perdón, foi todo xunto dunha vez. Este novo horizonte A, pero agora en profundidade aparece o novo horizonte B e o horizonte B que era o de ocupación, aquel orixinal onde tivo lugar a actividade humana, poden quedar só uns restos esparcidos por aí. Cando temos sorte queda algo máis, non? Que eso. Aquí fun un pouco extremista, ou fomos, non sei, un momento e puxemos aí uns restiños de nada que desapareceu por completo, xa nin siquiera se recoñece, salvo en lugares moi puntuais. Obviamente, eso non é lineal no sentido de que só vai a ocurrir unha colonización pola vexetación e esa vexetación se vai a volver cada vez máis complexa e máis transformadora, sino que esas superficies van a ser ocupadas reiteradamente por os humanos e moitas outras actividades van a ter lugar aí. Entre elas, por exemplo, os incendios, que en Galicia temos un rexistro moi recurrente. Isto de asar o chourizo creo que é unha tradición milenaria. E os incendios, ademais de eliminar a vexetación arbórea, pois van a contribuir a que esas superficies sean máis sensibles á erosión. Entón, podemos ter distintas fases nas que o que se formou se rexuvenece e sería como un ciclo de rexuvenecemento continuo da superficie do solo. Outras cousas que poden pasar sobre estas superficies, por suposto, é que esa superficie pase a ser cultivada. E durante o cultivo se van a estar remexendo capas profundas e capas superficiales dependendo da profundidade que teña o paso da rega do arado e entón se vai a misturar moito material en superficie. Simultaneamente, os propios cultivos, isto trata de ser un cultivo, probablemente de cereal, por aquilo de que é amarelo, os propios cultivos van a aportar unha nova natureza coa súa propia materia orgánica aos solos. Isto pode ser unha ventaxe, igual despois comento un pouco por qué, porque nos podería dar pistas para tratar de averiguar outras das preguntas tamén recurrentes na miña experiencia na arqueoloxía, que isto foi cultivado ou non foi cultivado. Si cultivaban, onde cultivaban e como podemos recoñecer nun solo que está enterrado si estivo cultivado ou non. Vale, pero ahora estamos na superficie, están ocurrindo estas transformacións, hai unha vexetación nova, que xa é un cultivo, pero aparte diso pode haber unha fertilización, neste caso vamos a supoñer que produtos derivados naturais do gando, que non son fertilizantes inorgánicos, que eso nos metería en época moi moderna, pero eso vai a cambiar a natureza da materia orgánica que ten ese material. E o horizonte superficial vai recrecer. Non sei se vos dichedes conta de que fixen un pequeno truco que lle cambiei a cor ao horizonte superficial. Pasou de ser gris a ser un beige claro. Bueno, é certo que a materia orgánica se incorpora, pero tamén sabemos, hai moitos estudios que nos permiten saber que cando un solo se cultiva se acelera a descomposición da materia orgánica, porque se activa moito a actividade biolóxica. E como a materia orgánica aporta a cor escura, na medida en que vai desaparecendo, vai aclarando de cor, e iso tamén nos pode dar unha pauta. O digo así como un comentario colateral, que non sempre a falta de cor negro quere decir que o horizonte non era superficial, sino que
hai que buscar máis cousas. Entón, podemos chegar a unha situación como esta, no que xa non temos un só ciclo de solo, temos o ciclo superficial que correspondería a isto, que sería horizonte 1A, empezamos a cortar desde arriba, aínda que o máis vello está abaixo. E despois teríamos o nivel arqueolóxico coa súa liña de pedras, os remanentes ou os restos que quedan do horizonte orixinal B, que sería o 2B, porque é do ciclo 2. O horizonte C xa era dese ciclo, así que vai a seguir sendo 2C, e o novo horizonte B que corresponde a este ciclo de formación. Así que aí temos polo menos 2 ciclos. Por simplificar, as situacións moitas veces son bastante máis complexas. Vou poñer un exemplo nun minuto de algo un pouco máis complexo. E iso ten que ver, en parte, co segundo grado de invisibilidade. Para sintetizar, que invisibiliza o xacemento? Os procesos naturais e a propia actividade humana. Os procesos que teñen que ver cos cambios físicos e químicos, coa erosión, coa pérdida de memoria, como lle chamo, que ten que ver coa adición de novos materiais procedentes da ladeira. Todo iso son procesos que invisibilizan. E hai esas dúas categorías de invisibilización. Unha é, como decía Pilar, a ocultación, deixa de verse, pero está ali. E outra é que xa non está, que se perdeu, que esa memoria non se pode recuperar. O segundo grau de invisibilidade vai sobre os aspectos de unha vez que temos o xacemento arqueolóxico que está excavado, que hai unha estratigrafía, que hai unhas estructuras, que hai unha hipótese arqueolóxica e hai unhas preguntas arqueolóxicas que deben dirixir a investigación que se vai a facer, ao menos dende o meu punto de vista. Se a mí me preguntan de ves o meu xacemento e me faz o paleoambiente, posiblemente digan non. Ou primeiramente pregunte cales son as túas preguntas. Porque eu quero diseñar a investigación de tal forma que permita respostar preguntas arqueolóxicas, pero non necesariamente para chegar ali ao xacemento e dicir isto é un cambisol húmico, que é moi importante nos termos de clasificación de solos en edafoloxía, pero que non resposta a ningunha pregunta arqueolóxica. Entón, hai a cantidade de técnicas que se poden aplicar, non digo que é infinita, pero é moi grande, e as limitacións non soen ser técnicas, non vou a mencionar o que xa dixo Pilar, soen ser de outro tipo, pero esas técnicas deben respostar algo. Nós temos unha idea de que tipo de información poden fornecer. Por lo tanto, necesitamos as preguntas para determinar se facemos isto, os datos que vamos a obter poden respostar esa pregunta sí ou non. E tamén a interacción, digamos, comentar as cousas no xacemento e despois, durante o diseño do traballo de laboratorio, poden xurdir outras preguntas que non estén inicialmente na cabeza de uns e outros. Entón, o rexistro invisible ten que ver con que hai moitas cousas que van a quedar aí que non son visibles no sentido de o que o ollo pode ver. O polen non se pode ver, pero, sin embargo, o traballar en xacementos arqueolóxicos creo que ten unha longa tradición, tanto en Galicia como en outros sitios, porque nos dá unha información que pode ser chave para interpretar a vexetación que había nese momento e tamén que é o que estaban utilizando. Igual que o polen, podemos falar de carbóns. Os carbóns se poden ver, os microcarbóns xa hai que empregar unha lupa ou un microscopio, pero, ademais de eso, hai outras cousas que aparecen aí de orixen biolóxico, como as diatomeas, como restos de parásitos humanos, que poderían axudarnos a identificar lugares de defecación ou lugares de dormitorio. Hai restos de insectos que poden estar asociados ás condicións ambientais e tamén ao tipo de actividade humana. Hai compostos orgánicos. Aquí decidín tamén restringir un pouco e non aburrir con fórmulas nin cousas así, basicamente as ideas. E algúns destes compostos orgánicos son moi indicadores. Hai unha liña de investigación que se abreu fai
unha década aproximadamente que determina un composto que se chama coprostanol. Si co termo no copros, máis ou menos xa nos facemos unha idea de que quere decir, non? Pois é unha identificación do composto que é específico de heces e en algúns rexistros permite detectar onde estaba ocurrindo ese tipo de actividade ou de refugallo. Pero tamén hai outras propiedades físico-químicas que teñen os seus sedimentos, como a súa acidez ou a granulometría, a composición de tamaño de partículas, o contido en carbono, en nitróxeno, o fósforo, que é un elemento moi querido en arqueoloxía, tamén porque vai moi asociado ás actividades humanas e aos restos humanos, e tamén certas variantes de elementos químicos que reciben o nome de isótopos. Para a maioría dos presentes seguramente carbono 14 sona, pero o carbono 12 é o máis abundante. O carbono 14 non sola para que era da datación radiocarbónica, pero é o mesmo elemento, só que son variantes un pouco máis gordiñas ou máis fracas, por decirlo así. Un pouquiño máis de masa ou un pouquiño menos de masa. Todos eles, moitos deles, poden aportar unha gran cantidad de información sobre as transformacións que teñen que ver co uso humano. Este é un exemplo, esta é unha secuencia, non é directamente dentro do xacemento, pero é ao lado, e o xacemento de Masdís é un xacemento neolítico en Alicante, e cando fomos ali tiñen aberto isto, que é unha secuencia edafosedimentaria. Fixemos moitas analíticas, que non vou a poñer por aburrir, simplemente chegar máis ou menos a unha conclusión de cal foi a estratigrafía final. Pois a primeira vista parecía que había 3 ciclos de formación, que son os máis aparentes aí, non? Este nivel que é un pouco máis negro e o seu horizonte B asociado, entón esta sería unha paleosuperficie, tamén moi apreciado nos xacementos arqueolóxicos o término de el paleosuelo, o paleosolo. Na maior parte das veces hai máis dun, pero casi sempre se di o paleosolo cando hai algo negro. Por enriba, como vedes aquí, hai unha acumulación de material blanquecino que remata aquí con un nivel de cantos redondeados de típico transporte fluvial. Temos 3 ciclos. Bueno, despois de analizar un pouco en detalle, un parecía un pouco máis aparente que este de aquí, un máis, e despois de facer a xeoquímica e iso, en realidade, nese aparente ciclo 2 hai 4, porque son niveles de acumulación con estabilidade temporal curta, a diferenciación de un proto-horizonte A, seguinte ciclo, seguinte ciclo, seguinte ciclo. Entón, son varios ciclos de formación en condicións áridas, que tampouco promociona un desenvolvemento forte da vegetación. Entón, está, por unha parte, o nivel neolítico, que tiña restos de cultura material neolítica, e tamén datacións radiocarbónicas asociadas de época neolítica, e que indica unhas condicións climáticas cálidas e húmidas, e iso rompe rapidamente a unhas condicións de unha aridez bastante forte para finalmente culminar nun proceso fluvial. Entón, isto hai que entendelo dentro da paisaxe. A superficie que é ocupada polos humanos nun determinado momento deixa de funcionar, agradan materiais novos carbonatados que veñen da ladeira, pero a vez que a ladeira fornece de materiales, os barrancos están incidindo progresivamente nesa superficie, ata o punto de que nese momento onde aparecen os cantos, o río está aí. Agora xa non está aí, está máis arriba, pero é un exemplo de retroceso incisivo, que é moi típico dos medios fluviais, sobre todo en medios onde se forman barrancos, porque hai unha estacionalidade moi marcada no réximen fluvial. Ben, e o terceiro grado de invisibilidade, Pilar tamén o mencionou, é o que non está dentro do xacemento, pero que está, e que ten que ver coa actividade humana. E ese rexistro fora do xacemento nos dá información
isto é o uso das intelixencias artificiais e pedimos que dibuixara un pequeno poboado e este é o que eleximos para... Outros eran bastante máis feos, pero ten un certo sesgo en canto a que representa. Pero eu quería facer aquí só para terminar, unha breve, digamos, disquisición teórica, dende o meu punto de vista, de que o xacemento, o que é o centro, moitas veces, da actividade, o centro da actividade humana en canto a ocupación, o asentamento, pero non é necesariamente o único sitio que os humanos empregamos. Tendo a pensar que se emprega un sitio concreto é porque hai uns recursos e que o obxectivo son eses recursos, é manexar eses recursos. Entón, iso quere dicir que o propio xacemento é un sumidoiro de recursos do medio. Isto ten que ver coas ideas estas máis actuales da pegada da actividade humana no medio e ese uso de recursos, os recursos que se van a empregar poden ser recursos cercanos, neste caso aí pintado a inteligencia artificial puxo un bonito bosque de coníferas pegado ao noso xacemento, por suposto Galicia non pode ser, coníferas no Neolítico ou no Bronce non, incluso hasta moito máis tarde. Pero eses recursos que son cercanos e tamén, por suposto, se fai un uso de recursos máis lonxanos. Ademais de ser un sumidoiro, no sentido de que todos eses recursos flúen nese punto ou conflúen nese punto, tamén é un filtro, porque non todo o que hai no medio é reflexado polo rexistro arqueolóxico. Os humanos temos a capacidade de empregar unhas cousas e desbotar outras. Por iso, a información que ten o medio e a información que ten o xacemento debemos complementala para entender cal é a actividade no seu conxunto. E, ademais, o emprego deses recursos xenera impactos. Dito de outro modo, eu non creo no bo salvaxe. Non creo que os humanos estuveramos en algún momento da nosa historia en confluencia íntima coa natureza, que empregásemos recursos dun xeito baixo que non supoñen impactos dos que facemos agora, posiblemente, pero non teño evidencias de que nunca se xeraran impactos no medio ou non quede memoria da nosa actividade no medio. Entón, eses impactos que son directos, como pode ser a tala da vegetación, cortar as árbores, ou outros indirectos que pasan máis desapercibidos, pero que van a quedar. E entre esos, onde van a quedar? Pois noutras partes da paisaxe que sí teñen memoria, que teñen esa memoria do que está ocurrindo. Si ben no xacemento arqueolóxico parte da información pode desaparecer, hai outros lugares que poden ser cercanos incluso ao propio xacemento. Aquí só puxen un exemplo, isto é Noemí, que está aí no medio, é Marta, sondeando unha turbeira do Xistral, e hai turbeiras, no caso do Bocelo, por exemplo, que están ao lado dos xacementos arqueolóxicos. A actividade que se está facendo aí vai a ser a turbeira que en rexistre o que se está facendo. Si temos que buscar o historiador ou a historiadora de turno, hai que preguntarlle algo que está fora do xacemento. Entón, hai que complementar este tipo de información, porque os mesmos proxies visibles e invisibles os temos aquí reflexados, e dun xeito que podemos ter unha cronoloxía que sexa bastante precisa. Algúns dos estudios nos que tiven participado, sobre todo en Suecia, empezaron por detectar primeiro nos sedimentos do lago as transformacións humanas para logo identificar onde estaban os xacementos. Porque os xacementos non se coñecían, os xacementos eran invisibles. E a investigación no sedimento foi a que acotou a cronoloxía e a que desencadenou a busca deses xacementos. Onde están os xacementos deste período? E apareceron, sí. Non sempre é así, pero bueno. Digamos que se pode traballar en conxunto. E este tipo de rexistros dan unha gran cantidad de información de evolución da vegetación ou da deforestación, de incendios, da erosión de solos, da contaminación atmosférica, da propia pérdida ou dos cambios da biodiversidade debido ao manexo humano do medio, dos cambios climáticos, digamos que nos permiten
coñecer moito máis o contexto global no que a actividade humana se desenvolve. É poñer os humanos no contexto e como o contexto afecta os humanos. E tamén nos dan información de que cousas fixemos os humanos que volveron sobre nós mesmos. E esa é a parte que decidín non contar moito máis, podemos poñer exemplos despois, porque aquí sí que me podo perder moito, porque é unha área de investigación a que lle dediquei bastantes anos e sempre é un pouco perigoso meterse no que un coñece con máis profundidade. Pois, moitas gracias e aberto a preguntas e a observacións.